O Chantada B despediu o ano perdendo pola mínima no Sangoñedo ante un Santa Comba que se atopa na parte media alta da táboa. O partido estivo moi igualado e houbo poucas ocasións por parte dos dous equipos. Unha falta lonxana e unha serie de rexeites nos que a defensa chantadina non atinou a sacar o balón converteuse no gol da vitoria para os visitantes. O filial de SD segue coa mala racha de resultados na casa. Si, pechamos o ano pois con mal resultado na casa outra vez que nos está costando moito os partidos como locais. Desde o meu punto de vista o partido do outro día era un partido típico de empate a ceros, pois apenas houve chegadas por parte dos dous equipos. Plantexamos un pouco o partido que a intención de ter a posición para non sufrir tanto atrás como nos últimos partidos que estábamos permitindo que os equipos rivais nos xeraran varias ocasións. Intentamos facer un fútbol un pouco máis de control e creo que nese sentido o equipo respondeu ben a nivel atitudinal e a nivel competitivo, pero bueno, non tivemos claridade de ideas, seguramente os xogadores de arriba pois non tiveron o seu día máis inspirado e eso privounos de crear moito perigo. Eles prácticamente nunha das 2 ou 3 veces que pasaron no medio campo en todo o partido, pois no minuto 70 conseguiron o 0-1 e a partir de aí eles son un equipo moi forte, un equipo defensivamente moi organizado e serio e a partir de aí pois resultou-nos imposible empatar o encontro. Unha tempada un tanto irregular a do Chantada B ata o de agora. Comezaron ben, pero na segunda metade da primeira volta os resultados non están acompañando a un filial que está aportando moitos xogadores a un primeiro equipo con moitas baixas. O adestrador quere centrarse nos aspectos a mellorar cos xogadores dos que dispón. A tempada está sendo moi regular ata o de agora a nivel de resultados principalmente. Fixemos unha boa primeira parte de primeira volta con 14 puntos de 24 e agora pois rematamos con 4 de 21. Sí que evidentemente pois cando sucede algo así hai varios factores, seguramente é certo que tivemos, como comentas, pois un número de baixas bastante alto en varios partidos arrastradas polo do primeiro equipo, pero bueno, centrándonos no noso que é o que debemos mirar, factores que podamos controlar, pois hai partidos nos que podemos facer máis, cousas que debemos corrixir e bueno, esperemos que agora co ano novo pois cambie un poquinho esa traxectoria. Juan cree que o parón de Nadal pode axudar para corrixir erros e afrontar a segunda volta co obxectivo da permanencia. Sí, temos 2 fines de semana sen competir que creo que nos van vir ben para poder traballar todos xuntos, a xente que estudia fora, máis a que está aquí e intentar corrixir cousiñas que debemos mellorar. A primeira volta pois non minte, decir, fixamos 18 puntos, estamos na parte baixa, co cal pois o noso obxectivo agora é eludir o descenso. E bueno, intentaremos traballar ben no Nadal para pensar no seguinte partido, pero bueno, para eso ainda haberá tempo a semana previa, de momento pois centrarnos un pouquiño en preparar o que resta de tempada. Esperamos que o equipo volva fortalecido despois do Nadal, xa que aínda queda moita liga por diante.